Salimotor, salimota. Un día muy especial porque hoy se rematamos un proceso muy fermoso, ciertamente muy emocionante. Es imposible no emocionarse. Es imposible no sentirse profundamente orgullosa de ser galega, de ser de esta provincia. Si hoxe os antepasados que viviron as feiras e os mercados que había aquí, si hoxe houvese un máis alá, estarían todos tan emocionados como estamos nós aquí, vendo o que construímos hoxe aquí. Este proxecto vai a ir a outras aldeas, vai a ir a outros núcleos, imos a Inchero Rural da provincia de Pontevedra de cultura, de arte.